En definitiva, hoxe hai un novo decreto de escolarización que fai máis fácil as nais e os pais galegos que os seus fillos estuden no mesmo centro, que ten en conta realmente a renda e o esforzo de renda que fan as familias o dividir os seus ingresos polo número de fillos e que ten en conta tamén as especificidades dos, dos, das persoas que están en acollida nunha unidade familiar ou as especificidades dos pais ou dos alumnos que teñan alguna, algún problema de discapacidade. En definitiva, máis peso ao feito dos irmáns escolarizados, máis eh, posibilidades ás familias para iniciar os procesos de escolarización con fillos con alguna dificultad, criterios máis claros e criterios máis equitativos e máis progresistas no que se refire a rendas da unidade familiar e tamén unha pequena autonomía dos centros públicos e os centros concertados eh, nun baremo ata un punto, é dicir, ata o 3% do baremo total.